galactosa, correcto. E Pablo, a intolerancia á lactosa é unha enfermidade do estómago, do fígado, da vesícula ou da mucosa intestinal? Do estómago. Non. Rafa? Da mucosa intestinal. Da mucosa intestinal, correcto. Di sacárido porque ten un cachiño que é unha molécula de glicosa e outra molécula de galactosa que se unen, e aí está na famosa lactosa, que é unha das bases do leite, chamase de feito azúcar do leite porque está nunha porcentaxe que vai do 4 ao 5%. Claro, para que iso, cando é que se bebe, iso dentro ten que procesarse, e para que iso se procese axeitadamente ten que haber unha enzima chamada lactase para rompela, e cando hai unha carencia desa enzima, pois non se absorbe ben e aparece o problema. O problema que é que empeza a tripa a inflar un pouco, iso porque hai gas, entón o gas, se comes moito, hai máis gas, se hai máis gas, hai máis presión, e se hai máis presión, o gas ten que buscar unha saída. Por onde está a saída? Pola boca non, bueno, ou sí, pero tamén é máis fácil por abaixo. Co cal aparece, pois, esa cousa tan curiosa da lactosa e da intolerancia que é o peido. Que digo eu, non será o mesmo un peido de certos yogures que de outros. Non sei se hai diferencia entre o peido de bífidos ou de lactobacillus non sei que, ou de casein-munitas. E segundo o sabor do yogur, De varía café. tamén o olor. Habería que explorar. Isto é unha cosa pendente. Intolerantes a lactosa, unidos. Mira, como es ti o experto en yogures, tocache. Pois sí, creio que me diálogo. Xa pasaras informe. Rematamos.